procedemos a facer realidade o noso compromiso de multiplicar por 4 as prazas de emprego público ofertadas neste ano 2015. No caso da Administración Autonómica, sacamos a oposición 373 prazas no ámbito da función pública e a maior oferta de emprego dentro do ano 2008. No caso da oferta pública de emprego na educación pública, estamos a falar de 446 prazas, de oposicións de mestres e inspectores, é dicir, prazas para todas as especialidades do corpo de mestres, salvo a gas o de francés. Deste xeito, só so restaría formalizar a convocatoria xa comprometida da sanidade pública e totalizaríamos unha oferta pública de emprego para o ano 2015 de 1.163 prazas públicas.